apoyo decirle a la señora Pontón que non sei se contradictorio é inxenuidade, pero bueno, en tal caso pecamos todos de esa inxenuidade, porque o mismo que contradictorio pedirle a Unión Europea determinadas cousas tamén é algo inxenuo e contradictorio pedirle aos gobernos do Partido Popular determinadas cousas. E, polo tanto, non é menos inxenuo que cando europarlamentarios ou europarlamentarias galegas van ao Parlamento Europeo a demandar outras políticas á Unión Europea, ou non é contradictorio denunciar casos concretos do modelo neoliberal da Unión Europea. En canto ao señor Gómez Alonso, isto non é unha situación coyuntural. Non é unha situación coyuntural. Isto é unha situación estructural. Estructural. É unha situación estructural pola que aposta, evidentemente, a Unión Europea. E que non é a contradición entre países, non hai competencia entre países, é a contradición entre grandes empresas e traballadores. E este tipo de leis o que fai é provocar a explotación cada vez maior dos traballadores. Vostede me di, fala de FEGA da patronal, vostede me fala da patronal, pero non me fala das demandas dos pequenos traballadores, das pequenas empresas e dos traballadores do sector. Evidentemente, vostedes a patronal reciben a moito máis veces que os traballadores e as pequenas empresas e fan moito máis caso das súas demandas. Pero que as grandes empresas están encantadas. As grandes empresas galegas e españolas están encantadas con esta legislación, evidentemente. E moitas delas xa teñen o seu domicilio en outros países onde poden pagar menos cotizacións sociales e menos impostos. Por tanto, non é unha situación coyuntural, é estrutural. Por tanto, require de cambios estruturais, tanto no Estado español, en Galicia e na Unión Europea, si queremos que isto non se produza, porque evidentemente non están feitas de casualidade este tipo de legislacións. Por tanto, non é certo que non haixa demandas contra este dumping. En tal caso, o mismo que a nós nos transmiten os transportistas situacións concretas, onde están, en que polígonos industriales durmen e descansan os traballadores destos países, a Xunta de Galicia e o Estado deberían tamén facilmente localizar estas prácticas. Non é certo que non haixa demandas, sí que hai, e hai denuncias, polo que a nos transmiten, pero en tal caso é moi fácil localizar que empresas están a utilizar estas prácticas irregulares. E o que nos non vemos é que haixa unha especial celo para perseguir as prácticas. Por lo tanto, nos lamentamos que, por un lado, se diga que son conscientes de que esta práctica existe, como vostede recoñeceu, e depois non se nos diga que medidas van a tomar ou que normativas se van a aprobar ou que se neguen simplemente a apoyar que en coordinación co sector se eleven propostas ao Estado e á Unión Europea para modificar esta realidade. Non sei que da nosa proposta o que non é aceptable para o Partido Popular, pero unha vez máis, pois unha incoherencia e contradición entre o discurso e a práctica deste partido.